Nós solemos nos inclinar por roupa, porque é o que a ela máis lle gusta, pero indiferentemente, depende do que vexamos. Pero cousa que lle sirva para algo, non? Sí, algo que lle sirva para algo. Además, miña nai é moi repugnante. Sí, desde logo, con detalliños, sí, sí. E xa pensaches? Xa pensei, pero non o podo decir, porque senón descubro a sorpresa. Sí. Sí. Xo tes aí preparado? Ou aínda... Teño parte, sí. E normalmente en que te soes centrar en outros Algo anos? personal, o mellor, sí, flores tamén, sí. Si non, a ver, claro, hai que un regaliño que sea algo que facer, un detalle, sí, sí. E para este ano xa tes algo pensado, xa tes algo mercado ou ainda estás en Ainda iso? estou pensando, hoxe ou mañán terei que mercalo, a ver. E normalmente así outros anos que soes regalar, máis ou menos por que te inclinas? Pois eso, non sei, un perfume, un reloj, algo así, ou non sei, un set de cremas, estas cousas, algo así. Tes nenos moi pequenos? De 3 anos e de 9 anos. E non sei se che fai regalo por menos o papá en nombre dos nenos. Os nenos algún detalliño que fagan no cole? Os nenos suelen facer un detalle no cole, o papá tamén se esforza un pouquiño en ter un detalle de parte dos tres. E gustache que che fagan así? Sí, sobre todo un pouco a intriga de saber o que che van a regalar. Pois esa que a ti gustache ese día, non? Un pouco de que teñan un detalle. que teñamos un día que as mamás podamos celebralo de algunha maneira cos nenos. Música